Compostela que aínda precisamos poñer en valor máis alá da zona histórica. E a iso tamén destina fondos europeos o programa Revive Santiago, porque queda moita cidade patrimonial por reivindicar. Gustaríame destacar de Dusi que é unha estrategia que pretende vincular a sostenibilidade social e a sostenibilidade ambiental. Para mellorar a calidade de vida é preciso cuidar tanto a dimensión material do entorno urbano como aquelas cuestións que afectan máis a equidade. Non? Al fin e ao cabo, a sostenibilidade implica unha forma de mellorar o benestar que exixa cada vez menos recursos materiais, pero que incremente aqueles aspectos da vida cotiá, das relacións sociais, das relacións culturais, das relacións co patrimonio natural e co patrimonio cultural que xeneren benestar nas persoas, tanto desde un punto de vista objetivo como desde un punto de vista subxetivo. Seguiremos traballando no acondicionamento das sendas peonís do Sar. Restauraremos o contorno do Sarela e rehabilitaremos elementos etnográficos vinculados aos ríos. Queremos unha Compostela patrimonial que mire máis alá do contorno da catedral e que nos axude a comprender mellor a nosa historia. O Castelo da Rocha é un recurso, pero é un recurso para a ciudad. Es un forma parte del patrimonio arquitectónico histórico de la ciudad y en ese sentido la Rocha tiene cabida para hablar no solamente del castillo, sino para hablar en realidad de la ciudad de Santiago, porque el castillo no se entiende sin la ciudad y la ciudad medieval no se entiende sin el castillo. O Castelo da Rocha é un dos elementos que é preciso poñer en valor, cun programa para o seu acondicionamento interior que facilite o acceso e mellore a seguridade para os visitantes. Se va a dar un paso más en la puesta en valor del yacimiento con un proyecto para acondicionar el interior del castillo. Lo primero que se va a hacer es señalizar los recorridos que harán los visitantes. Se quiere también dar acceso a la gente a zonas del castillo que hasta ahora no se podían visitar. Porque queremos reivindicar un mapa de rutas turísticas que enriquezan as habituais e mostrar que temos un rico patrimonio natural que complementa á perfección o patrimonio da nosa cidade histórica. Por todo iso, revive Santiago.